Benvidos, benvidas, vamos a dar comezo ao pleno extraordinario dos orzamentos do ano 24. Estamos os 21 concelleiros, polo tanto está o pleno ao completo. Agradecer aos que non están moi católicos que estén hoxe aquí, porque algún deles cóstame que tiña que estar na cama. Imos xa sin máis co orzamento. A primeira intervención será para cada grupo de 10 minutos e a segunda de 5. Se algún necesita algún máis ou menos, pois xa moi desdecindo. A segunda de 5. Sí. 5 minutos. Home, 15. 15, 15, 30, unha hora. Non. Ben, pois, sí. Pero non hai problema, facemos, ti fala os 10 minutos e cando acabes, dime, necesito 3 máis, 4 máis, ou o que sea, e xa está. Bueno, vamos con 10 minutos de... Ben, vamos entón co turno, vamos co punto 1. O punto único no orden do día é o orzamento xeral do Concello de Lalín e do Padroado Cultural de Lalín para o ano 2024. Ten a palabra a concelleira de Facenda e a tenente alcalde do Concello de Lalín, Paz Pérez. Si, non, pero estou sin... Entro non xe dei a palabra, non poño tempo. E co tempo está... 5 minutos, espera que eu non lle dei nada. Está por defeuto. Ben, ten a palabra para defender a primeira instancia. Eu, se queredes, o que podemos facer, Paco, é 10 e 10. É o mismo. En vez de 15 e 5, 10 e 10. O sea, eu creo que incluso a segunda é o de réplica, eu creo que é onde máis se pode falar. Sí. A ver, é un pleno extraordinario, un pleno monotemático co tema dos orzamentos. Eu creo que pedir que a primeira intervención sexa de 15 minutos, cando é algo que obviamente tan importante e con tanta temática, e a segunda de 5, quero dicir, ao final a proposta que fai vostede son 20 minutos igual. Arrancamos con 10 e o que lle faga falta máis tempo como pida, punto. Bueno, que Rafael Cuíña xa non queira que a oposición fale, madre mía, tío, madre mía. Vale. Paco, cando pasen os 10 minutos, digo, canto che fai falta? A mí me parece moi sintomático que a quen lle moleste que falemos sexa Rafael Cuíña, me parece moi sintomático. Entón, a cuestión é, precisamente, a min, a cuestión é que nós miramos os orzamentos, non os pasteleamos e queremos falar deles. Ben, vamos a dar comenzo ao pleno. Pazo mesmo che digo, se che necesitan os 10 minutos ben, se lle fai falta máis, dimos sin problema ningún, e agradecerche que estés aquí. Empezamos entón ca intervención de Paz Pérez. Ten a palabra por espacio de 10 minutos e, como digo, pedídeme máis se queredes. Vamos alá, cando queiras. Moi ben, bons días a todos e a todas. Antes de nada, por pedirvos disculpas, pero, bueno, neste pleno non había excusa para non estar. Ben, pois os orzamentos para o ano 24 que presentamos e que todos tedes tivestes a vosa disposición da documentación, como non podía ser de outro xeito, pois ascenden a 19.442.279 euros. Este importe é un balance equilibrado de ingresos e gastos e é un orzamento que en montante económico é o terceiro dunha serie que é histórica no Concello de Lalín. Sería o segundo orzamento se excluímos os orzamentos do 2022, que foron uns orzamentos extraordinarios en os que se contemplaba un plan de obras e servicios de máis de 12 millóns de euros.
Obras todas para impulsar a saída da crise motivada pola pandemia e para axudar a dinamizar a economía e tamén para responder a necesidades urxentes, todas elas solicitadas e demandadas pola veciñanza. Un plan que produceu melloras tanto no casco urbano como no rural. Ese plan de obras foi histórico e que aínda se está a executar neste intre e se executará nos vindeiros meses e ao que se lle dará continuidade nestes orzamentos con accións que neste orzamento van recollidas. Volvendo ao que me refería á serie histórica deste orzamento, o orzamento deste ano 24, no ano que comenzamos nuns días, son continuidade dos orzamentos do 22 e do 23, e gardan unha liña de coherencia e continuidade con eles, e mesmo son a serie histórica no capítulo 6, o de investimentos reais máis altos de todos os orzamentos realizados. Estes orzamentos están marcados nunha senda de contención das partidas pola altísima débeda que mantén o Goberno do Estado co Concello de Lalín e que en apenas 3 días ascenderá a 7 millóns de euros. Pois miren, a regla de 3 é clara. Se o orzamento é de 19 millóns e a débeda que mantén o Estado en concepto de devolucións da EDUSI e do IDAE é de 7, fixemos estes orzamentos sen poder contar na tesourería municipal co 40% dos cartos que supoñen unha anualidade completa do Concello. E o peor de todo, e a situación que temos, e que é a real, é a incertidume de cando se contará con eses cartos, que podería ser, no mellor dos casos, incluso para o ano 2025. Xa o sei, ao estando pensando, e despois será xa un dos primeiros argumentos nas súas exposicións, que van a decir que con eses cartos non se fai directamente o orzamento. Pero xa lles digo que afecta moi directamente a eles, porque eses cartos que son remanentes e que non se sabe cando nos lo liberarán, si son a parte moi importante da planificación dunha anualidade e da xestión anual dun goberno. E ao non dispor deles, nin saber cando chegarán, temos que planificar únicamente co que temos no orzamento. E iso foi o que fixemos, planificar co que temos na casa. Estes orzamentos, xa o dixemos, e son así, é un orzamento que é responsable, coherente, contido, realista e axustado. E por que decimos que é así? É responsable porque non podíamos diseñar un orzamento expansivo cando non sabemos nin temos máis mínima unha idea da data na que pode ser, nos reintegrarán esa cantidade de fondos europeos. Repito, son 7 millóns de euros. Coherente, porque lle dá continuidade aos orzamentos anteriores e inclúe nel proxectos que se puxeron en marcha ou se deseñaron no ano anterior e que terán reflexo neste mesmo orzamento como a continuidade da compra dos terrenos da Gran Plaza, a compra da Casa de Dogálvaro, o local social de Carregoso ou a continuidade doutros proxectos que xa están en marcha. É contido porque, despois dun importante esforzo inversor nas prioridades e necesidades dos veciños, con proxectos como os da Arenal ou os que se están a rematar de EDUSI, e que neste intre están en execución ou concretándose, non se abren novas liñas de investimento ata completar as que hai en marcha e que estean totalmente realizadas. É realista porque se realizou un orzamento co que hai e non co que pode haber ou terá que haber. E é axustado porque se afinaron moitas partidas, adecuándoas aos cartos que realmente despois se executan. Con elo, redúcese a cantidade consignada e optimízanse os números, o que non quere dicir que en determinado momento, ou no caso de que se reintegre a metade do ano os cartos que non se adevedan, non se poidan suplementar ou incrementar as disponibles que figuran neste orzamento. Entrando no capítulo de gastos, o orzamento experimenta un incremento no apartado de persoal de en torno a 300.000 euros, que obedece basicamente a actualización dos salarios do persoal, plan de estabilización, creación de novas plazas
ou interinidades. A variación dos gastos correntes é de apenas 100.000 euros, sobre unha partida total de máis de 8,2 millóns de euros. É un incremento contido en o que xa se contempla unha reducción nos consumos enerxéticos, contando que na segunda metade do ano entre en funcionamento a ese dos edificios municipais e con elo un aforro importante. No capítulo 3 de gastos financeiros prodúcese unha suba de medio millón de euros, xa que se empezan a pagar os créditos que se solicitaron para EDUSI era para o plan de obras que remataron o seu período de cadencia e, por tanto, xa se empezan a pagar. Insisto, todas elas obras necesarias, urxentes, coherentes e reclamadas polos veciños. No capítulo 6, o de investimentos, pasamos de 3,3 millóns en 2023 a 1,9 no ano 24. Nesta partida, como xa indiquei ao comenzo, é onde máis se reduceu, considerando a gran cantidade de obras que hai en marcha e pendentes de rematar e tamén da afección que ten ao capítulo 6 a débeda que mantén o Estado con la LIN, o que impide tirar de fondos propios para a execución de novos investimentos. No detalle figuran as seguintes consignacións: 741.548 euros para a construción do edificio polivalente de Carragoso, 729.686 para a adquisición de terreos e a construción da área de reparto 26 para a Gran Plaza, 162.646 para a cuota da compra dos inmobles da Casa de Don Álvaro, 150.000 para honorarios da redacción de proxectos e 30.175 para a adquisición dunha parcela na parroquia de Cercio. No capítulo de ingresos, o incremento máis importante é no capítulo 1, de impostos directos, que se fixa en 600.000 euros, con reaxuste que formalizamos a maior parte dos concellos da nosa categoría e a recuperación do imposto sobre incremento do valor dos terrenos de natureza urbana. No capítulo 2 de impostos indirectos, prodúcese unha revalorización da partida que pasa de 150.000 a 400.000 euros nunha parte importante debido á reactivación do ICIO que se anunciou xa hai uns meses e que se mantén no 3%. Recuperación que xa se anunciara ao decretalo suspendido durante 2 exercicios motivado pola pandemia. As variacións no resto das partidas é relativamente pouca. A gas, no caso do capítulo 6, onde se inclúe unha partida de ingresos de 970.196 euros que se corresponde coa venda de parcelas que se utilizará para acometer a compra de outras propiedades. Apuntar que nos informes que se inclúen no expediente dos orzamentos figura unha débeda a 31 de decembro de 2022 que é a que se recolle para facer os orzamentos de 7,8 millóns de euros, ao ser a cantidade de liquidación que se presentou hai pouco máis de un mes. Un dato que se incrementou nas últimas 2 semanas ata os 10,2 millóns de euros ao facer o pagamento das 2 obras que conclúen a EDUSI, tanto o edificio sociocultural do Manuel Rivero como as obras do entorno de Don Ramiro, que superan de longo os 2 millóns de euros. Uns pagamentos que se fixeron na última semana e se completarán ao longo desta. Cartos estes abonados ás empresas e que forman parte dos créditos que se suscribiron para rematar EDUSI. Unha débeda irreal e marcada polos retrasos nos pagamentos do Goberno do Estado. A día 1 de xaneiro de 2024, a débeda situarase nos 10 millóns, pero 7 deles corresponden á devolución de cartos retrasadas do Goberno do Estado. E os 3 millóns... Un minuto, nada máis. Espera, perdona, continúa. Unha débeda irreal e marcada polos retrasos nos pagamentos do Goberno do Estado. A día 1 de xaneiro de 2024, a débeda situarase nos 10 millóns, pero 7 deles corresponden á devolución de cartos retrasadas do Goberno do Estado e os 3 millóns restantes foron para financiar obras como Arenal ou a campaña de saneamentos urxente e necesaria que houbo que acometer. Digan vostedes o que podíamos suprimir
Digan vostedes o que lle poderíamos decir aos veciños que non fixéramos. Conclúe dicindo que este orzamento é só o inicio do exercicio 2024, porque, como puderon ver, no ano 2022, que é o último ano totalmente pechado, empezouse cunha cantidade e case se rematou co doble. O orzamento é un documento moi vivo. Con este goberno, grazas á capacidade de atraer recursos e fondos de outras administracións e grazas á xestión ca que se realiza, co que as partidas que comenzan tendo unha consignación agora, ao final do ano poderá ter unha moito máis importante. Rematei, alcalde. Moitas gracias, Paz. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Ben, bo día. Nós, obviamente, como anunciamos, íbamos votar en contra deste orzamento. E porque pensamos que este orzamento é a radiografía perfecta da nefasta xestión deste goberno municipal e precisamente se chegamos a ter un dos orzamentos peores da historia, como xa dixemos, é única e exclusivamente pola utilización perversa que o Partido Popular fixo dos cartos públicos de todos e todas os bainenses en período electoral neste ano e que así se entendería seguramente incluso o resultado das propias eleccións. Nós entendemos que máis alá do que a enxeñería económica, a hora de vostedes falar deste orzamento, pois son uns orzamentos claramente antisociais, uns orzamentos propios en termos políticos de trileiros, nada inversor, e que está ao servizo do Partido Popular. Nos, desglosando dito orzamento, que queremos dar unhas pinceladas, no apartado de gastos, pois eu creo que hai datos moi significativos en todo o orzamento. Pero, por exemplo, no capítulo 1, que vostede é unha retaída de mentiras, tanto cando presentaron os orzamentos como hoxe neste pleno para defendelos. Fala que o persoal sube polo RPT e polo IPC. Temos unha subida ni máis ni menos de 314.400 euros, un 5% máis se vai gastar en persoal nun orzamento, insisto, que baixe a máis de 600.000 euros. Aquí siguen subindo, pero non precisamente por estas cuestións, senón porque teñen que adecuar tamén, en gran medida, este apartado de gastos en persoal ás sentencias judiciais gañadas por traballadores e traballadoras ante a situación precaria que as tiñan vostedes contratados. Temos, obviamente, un coste que, por suposto, vamos falar disto, ainda que lles moleste moitísimo, un coste fundamental do goberno municipal. Aquí baixa todo, linealmente, neste orzamento, agás o tema dos impostos, que suben espectacularmente, e o tema dos seus salarios, obviamente. No tema do coste do goberno municipal, eu creo que hai dous datos que o din claramente. Estamos falando que pasa de 791.000 euros a 954.000. Un aumento de 163.000 euros, un 17% máis. E se nos referimos aos salarios dos concelleiros asesores, pasa de 551.000 euros a 645.000 euros, un 15% máis. Un 15% máis. Imagínense vostedes o orzamento que están aquí aprobando. En gastos correntes sube ni máis ni menos que 104.000 euros. Non hai contención, nin tan siquera, neste apartado, cando, insisto, é un orzamento a baixa linealmente. É especialmente importante para entender a que responde este orzamento, porque responde, na súa gran medida, a pagar o desastre que vostedes fixeron dos cartos de todos os larinenses e a débeda enorme que deixaron, pois responde a pagar esos desmadres que vostedes se permitiron. E no capítulo 3, no de intereses, sobe ni máis ni menos que 513.000 euros,
unha suba do 1.200% máis. Do 1.200% máis. E isto é única e exclusivamente pola súa nefasta xestión, pola utilización perversa dos cartos públicos en función e en beneficio do seu partido e que obviamente ocultaron a cidadanía até o día de hoxe. Mire, teniente alcalde, vostede hoxe dá unha cifra motivada porque onte un funcionario lle dixo que o a tiña. E hoxe dá unha cifra da débeda que falaremos despois, pero vostede presentou estes orzamentos aos medios de comunicación, está recollido, dicindo que a débeda deste Concello iba a ser de 7,8 millóns. 7,8 millóns. Dato que a retrata perfectamente e que é completamente falso cando estamos falando de máis de 10 millóns. Mire, eu vou dicir aquí a débeda real que este Concello ten, que vostede, obviamente, non lle quedou máis remedio que adiantarse. A débeda real que este Concello ten é de 10.259.000 euros, dato que vostedes se negaron a dar sistemáticamente e que hoxe, obviamente, non lle queda outra que dalo precisamente polo que lle estou dicindo. Se, obviamente, dividimos entre a poboación que temos, pois nos dá que, grazas a vostedes, cada veciño ou veciña débelle aos bancos 504 euros. Eu lembrolle que cando vostedes colleron este goberno, non había débeda e, desde logo, había máis de 6 millóns nas arcas municipais. Aquí a vostedes lle quedan 200.000 euros para dispoñer nas arcas e unha débeda de 10.259.000 euros. Isto é o legado que vostedes deixan e isto é como vostedes xestionaron as contas públicas. Eu creo que, desde logo, hoxe debían aclarar isto e o entender do BNG máis sincero, pois eu creo que isto, como falaremos nos vindeiros días, porque hoxe é evidente que non dá para o tema, pedir responsabilidades. Mire, no capítulo 4 de transferencias correntes, pois ni máis ni menos que baixa 242.000 euros, un 16% menos. Vostedes que, bueno, pois todo o que é as partidas para subvencións, para becas, emerxencia social, para o que dan as distintas asociacións culturais, deportivas, sociais, etcétera, tanto a nivel de subvencións como de xeito de libre concurrencia, vostedes baixanas nun 16%. É un despropósito, desde logo, chegar a esta situación e por iso nos falamos, obviamente, de que son profundamente antisociais. E explíquenllo vostedes como a este tipo de asociacións vostedes lle van baixar linealmente e dun xeito tan importante as aportacións, incluso algunhas xa negándollas. Eso sí, os seus amigos e colaboradores mantéñennas intactas na gran medida. No capítulo 6 de investimentos reais, e que ainda vostedes teñen o despropósito de decir que van facer investimentos. Pero mire vostedes, é que no apartado de investimentos reais baixan 1.437.000, un 44% menos respecto ao orzamento do 2023. Home, é evidente que isto ten unha explicación. Vostedes, polo profundo grado de endebedamento que someten as arcas municipais ao límite, o que perderon é músculo económico e, polo tanto, non teñen capacidade ningunha inversora. Eso sí, para os seus salarios hai toda a que faga falta e para subirlle a presión fiscal á cidadanía exactamente igual. E, mire, no apartado de impostos eu decirlle dúas cousas no capítulo 1. Sube un 12% ese capítulo, pero se nos vamos ao desglose vemos como só 708.000 euros son dunha suba importantísima que responde, por un lado, ao IBI, que sube linealmente un 25%, a todos os veciños e veciñas de Lalín o ano que ven van pagar no seu recibo de IBI un 25% máis e depois recuperar un imposto do que dixeron cando eran oposición que era tan profundamente injusto como era precisamente o das plusvalías, que sube, obviamente, é algo novo e que teñen unha previsión de 222.000 euros. Mire, isto é a forma que vostedes teñen de xestionar.
E claro, e en transferencias de capital, no capítulo 7, baixan 72.000 euros, un 99% menos. Claro, fundamentalmente se debe a reducción no padroado cultural por motivos que sabemos, pero incluso, bueno, fan un investimento moi importante, unha partida moi importante no padroado cultural que lle asinan 1.000 euros. Isto é precisamente o que vostedes están falando, non? Mire, a mí se me falta aquí... Xa me irei aquí. Aquí está. Mire, queríamos falarlle tamén do que é as transferencias correntes. Baixan ni máis ni menos que 242, como lle dixen. E iso explíquenlle, insisto, por que algúns llas manteñen intactas e outras llas suprimen. Sí, eu quero 5 máis. Que seguramente non os consuma, pero quero. E mire, e unha cuestión importante que non quero deixala, no capítulo 9, no de amortizacións, vemos que sobe ni máis ni menos que 177.600 euros, unha suba espectacular do 147%, obviamente debido a que todo o endebedamento que se produce remata o período de carencia dos préstamos desos 2 anos e, desde logo, vamos pasar a pagar unha millonada tanto de xuros como de amortizacións. En conclusión, estamos ante os orzamentos con máis ingresos, uns orzamentos que teñen máis ingresos e significa menos orzamentos, 600.000 euros menos de orzamento, tendo casi 2 millóns máis de orzamentos, de ingresos, perdón, nos orzamentos en base á presión fiscal e a monetarizar o chan municipal. O patrimonio que é de todos os veciños, vostedes van recaudar casi 1 millón de euros de vendendo o que é o patrimonio dos veciños. Fíxense vostedes como están xestionando o que é público e o que é de todo o mundo. E ainda así, insisto, 2 millóns máis de ingresos por presión fiscal e por venta de patrimonio e un orzamento que se presentan aquí que baixa en 621.000 euros. Máis presión fiscal. Despilfarro, obviamente, pagando o despilfarro do ano electoral de vostedes. Unha suba espectacular, como lle dixen, do que é os seus salarios e dos seus asesores. Unha venta de patrimonio que, desde logo, que está evidenciando que este Concello está casi en liquidación. Unha reducción drástica da inversión, é o que hoxe nos presentan vostedes aquí. Unhos recortes sociais que pensamos que neste momentos de crise é o que menos debe responder. Mire, a suba espectacular dos intereses e das amortizacións nos vai traer, obviamente, máis pobreza. E entre os 2 capítulos suman ni máis ni menos que 854.654 euros, que absorben íntegramente a suba dos impostos no capítulo 1 e 2 de ingresos. Exclusivamente todo o que vostedes ingresan por maior presión fiscal asumen, desde logo, os intereses que vamos ter que pagar os bancos pola súa débeda. E isto, desde logo, para nós é extraordinariamente grave. Outra baixada grande que se dá no capítulo de transferencias corrente. Din as bases de execución que ese capítulo vai destinado a paliar a escaseza de medios e apoio á labor desinteresado por parte das entidades sin ánimo de lucro. Textualmente. Pois ben, a forma de contribuir a estas entidades de vostede, a súa forma de contribuir a do Partido Popular é baixar o orzamento nun 16%, 242.000 euros menos que vai recibir. E, polo tanto, a cidadanía paga e sofre os maiores recortes por culpa da súa mala xestión. E o capítulo de investimentos, permítame incidir neles, baixa un 44%, quedando reducido a 1.800.000 dos cales 970.000 proceden da venta de solares que é patrimonio de todos os veciños e que, polo tanto, vai deixar de selo. En definitiva, e para rematar, xa estamos, pois, outra vez, cheos das políticas do Partido Popular, da súa política económica. Obviamente, por un lado, soben indiscriminadamente e injustificadamente os impostos á cidadanía, por outra, venden o patrimonio,
por outra aumentan os gastos en amortizacións e pagos de intereses da débeda e, finalmente, acabaron cos remanentes de tesorería. Quédanlle 200.000 euros a este Concello en caixa, 200.000 euros. Eu, desde logo, que lle pedimos desde o BNG que cambien o rumbo, porque o van levar, e eu creo que a excusa, porque eu supoño que todos os orzamentos de todos os concellos terán un problema dos ingresos do Estado. Non creo que sexa Pedro Sánchez que queira, deña unha enquina terrible contra este Concello. Por lo tanto, todos os orzamentos se fan en base a eso. E, desde logo, a situación do resto dos concellos non é nin a mitade de lamentable as contas que presentan das que hoxe vostedes están presentando. Como deixamos nós esta casa e como a están deixando vostedes? Moitas grazas. Bueno, bo día a todos e a todas. O que hoxe o Partido Popular pretende neste pleno é aprobar un dos peores orzamentos da historia de Lalín. A señora Tenente Alcalde utilizou na súa intervención máis de 15 veces a expresión débeda do Goberno do Estado. Parece que este orzamento só vai diso, iso é o que lle queren facer ver aos veciños e veciñas de Lalín, pero nós imos explicar un pouquiño máis de que vai este documento. O primeiro de todo é dicir que chegan tarde, mal e arrastro. Levan de vacacións dende as eleccións e non fixeron nada de nada, nin sequera foron capaces de sacar e aprobar este orzamento en tempo e forma. E iso que isto era un mantra que repetía unha e outra vez o alcalde Crespo, que segundo el sempre ian ter os orzamentos a tempo para comezar o ano. Pois ben, esta non é a primeira vez que sucede isto dende que volveron ao goberno no ano 2019. Non conseguiron sacar os orzamentos en tempo e forma a pesares de ter unha recua de concelleiros con educación, a pesares tamén de ter unha recua de asesores máis ca nunca e a pesares tamén de ter unha maioría absoluta que lle faría moito máis fácil. Trátase, neste caso, dun orzamento de 19,4 millóns de euros e aquí temos que lembrar de onde vimos. No ano 2022, lembramos ano preelectoral, aprobaba un orzamento de 29,8 millóns. No ano 2023 xa foi baixando a cousa, 20,1 millóns, e pasamos ao ano 2024 a 19,4 millóns. Claro, para este ano xa non temos eleccións municipais á vista. O de sempre, despilfarran o que non está escrito xusto antes das eleccións e logo os veciños e veciñas do noso Concello pasan 3 anos a velas vir. É o modus operandi do Partido Popular. En todo caso, hai que deixarlle claro á veciñanza cal é o resumo deste orzamento e non é outro máis que máis impostos, máis débeda, pero menos investimento e menos servizos para os veciños e veciñas de Lalín. Primeiro, hai que decir que a débeda coa que presentaron este orzamento ante os medios non era, efectivamente, de 7,8 millóns, senón que, como adiantou antes na intervención a Tenente Alcalde, era de 10,2 millóns, co cal non era certo o que estaban a decir. E o da débeda irreal, en termos económicos, eu non sei ben como pode explicalo. Miren, vostedes teñen que recortar o gasto social, o gasto cultural e demais, entre outras cousas porque pasamos de 11.000 euros de intereses no ano 2023 a presupostar 532.000 euros no ano 2024. Non é nada a diferencia. Fai uns meses tamén que aprobaron vostedes en pleno unha subida de impostos sen precedentes para os veciños e veciñas de Lalín, que para o ano que ven, por certo, van notala directamente nos seus petos. Os prexudicados, como sempre, as familias que peor están pasando, os autónomos e autónomas e as pequenas empresas. E o peor desta subida é que non vai a repercutir para nada en mellores condicións de vida para os nosos veciños. Subiron un 25% o IBI aos veciños na contribución urbana, cunha media de 60 euros máis por vivenda, polo que van a recadar 708.000 euros. Recuperaron o ICIO, despois de eliminalo por pouco tempo, só ata pasar as eleccións. Recuperaron o imposto de plusvalías, imposto que se eliminou, pero xa sabemos que cando goberna o PP volve o despilfarro e despois iso hai que pagalo. Triplicaron o custo da taxa de primeira ocupación e podería seguir, pero non o vou facer. Miren, eu xa llo dixen unha vez, a veciñanza non lle ten culpa de que queiran facer unha praza de 10 millóns de euros. Tampouco lle ten culpa de que xoguen ao Monopoly, de que despilfarren en precampaña ou de que repartan soldos entre os afíns. Se falamos de investimentos, pois son un reflexo do que fixeron.
levan uns anos xogando a ser unha inmobiliaria. Como non se move moito o mercado inmobiliario en Lalín, xa o moven vostedes. Nos orzamentos, os investimentos, pois son un reflexo diso. Mercan por aquí e venden por alá. E mentres vostedes seguen con esta idea, tanto a cultura, o gasto social, o comercio que dá vida ás nosas rúas, pois queda nun terceiro plano. Seguen coa idea dos proxectos faraónicos, coa obsesión do ladrillo e do formigón, mentres a xente queda sen proxectos culturais, sociais, etc. Teñen que afogar os lalinenses a impostos para pagar as débedas de xogar ao Monopoly ou ás inmobiliarias. Orzamentan deste xeito partidas para a compra de parcelas e das casas do que será a Gran Praza, para a compra da casa de Don Álvaro, para a compra de outras parcelas en aldeas. Pola contra, venden outras parcelas que agora mesmo son patrimonio de todos e todas as veciñas. E teñen que facer caixa, claro, é normal. Pero, se estamos falando de investimentos, aquí sí que votamos algunhas cousas de menos. Onde están as pistas de atletismo? Onde está todo o que prometeron do Anxo Cortizo, que non é pouco? E tamén lembrei estes días vendo que estaban a sacar, que sacaron varias veces na prensa, as obras de recuperación de Don Ramiro, que, por certo, están acabando agora, no último momento, para certificar a tempo a obra. Despois queixanse de que non lle pagan, de que tardan en pagarlle. E falando de Don Ramiro, perderon unha parte da obra por non actuar a tempo e dixeron que iban a levar a cabo a outra parte, pois vemos que nestes orzamentos esa segunda parte tampouco está. Vemos tamén que lle van mellorar a vida aos veciños e veciñas, como lle van mellorar se o presuposto para a pavimentación de vías baixa un 34%. E logo, se nos vamos aos gastos de persoal, bueno, o aumento é importantísimo. Non é como di Paz Pérez por adecuarse á regulación laboral. O certo é que vemos que regularizar o persoal e a súa desfeita en materia de persoal efectivamente saíulle moi caro ao Concello de Lalín. O alcalde ría cando lle dicían que regularizar a desfeita ia custar entre 800 e 1 millón de euros máis ao ano. E o certo é que a día de hoxe estamos a falar de 7 millóns de euros en gastos de persoal. 2 millóns de euros máis que no ano 2019. Son unha máquina de fundir os cartos dos lalinenses e os seus pagos de favores, as colocacións a dedo e todo isto, pois fai que despois lle teñamos que ir aos petos aos lalinenses. Voulle dar datos. O 37% do orzamento do Concello de Lalín vai destinado a gastos de persoal, algo que nunca se deu. Dende o ano 2019, a subida de gastos de persoal é dun 42%. Quedouse curto iso do millón de euros. Son 2. Antes tamén de votar, gustaríame que se nos aclarara que vai a pasar co aumento da xornada laboral de 2 plazas que non están contempladas na RPT e das cales o señor secretario indica que o procedemento obvia os procesos de acceso á función pública. Tampouco quero deixar pasar o tema das produtividades e gratificacións. Fai uns meses aprobábamos en pleno un regulamento para regular as produtividades que se lle dan aos funcionarios e ao persoal do Concello, que ven reflexado neste orzamento para dárselle. Pero, non contentos con iso, pois tamén ven reflexadas gratificacións que, como todos sabemos, non están reguladas e son vostedes os que a van repartir, pois, como sempre, a dedazo. E non contentos cos importes que tiñamos nos orzamentos anteriores, que non eran poucos, pois esta vez aínda se amplían e chegamos aos 100.000 euros en gratificacións. Eu creo que non é unha cuantía como pouco menor para pasar por riba dela. En gasto social, eu non me quero esquecer tampouco disto. Eu creo que debería chegar o momento no que os nosos representantes deixen de pensar en facer edificios, en botar cemento, empecen a pensar dunha vez por todas en mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Temos edificios sen uso no Concello que están caendo, sen embargo, seguimos pensando en facer grandes obras. Así son vostedes e así é o seu plantexamento.
Pero, mentres, temos un exemplo como 50.000 euros menos para programas de conciliación, un 20% menos para programas de apoio á natalidade, 20.000 euros menos para programas de integración social, menos axudas para colectivos como a Espadeza. As axudas para o transporte universitario, pois un 33% menos no 2024. E podería seguir, pero eu creo que dar máis datos, pois, ao mellor, queda un pouco diluído o tema. No comercio, pois a min gustaríame saber, sinceramente, que é o que van a facer vostedes co comercio de Lalín. Eu creo que non teñen unha folla de ruta. Non se lle coñece ninguna soa iniciativa para o comercio de Lalín. Nin nada que poida paliar o decrecemento do comercio, nin que poida melloralo. E digo isto porque o ano pasado para o comercio tiñan unha partida ridícula, pero que este ano é moito peor, 3.000 euros para comercio. Antes xustificaban, que lle daban 100.000 euros á Asociación de Empresarios e que xa eles se encargaban do comercio. Agora pasan a darlle 5.400 euros á Asociación de Empresarios, unha baixada de máis dun 90%, non sei se consideraban que, que non o estaban facendo ben, e entonces non sei que é o que van a facer co comercio, porque, dende logo, 3.000 euros para comercio non lle dan nin para imprimir uns... Vale. Se falamos de fomento do emprego, pois estamos na mesma, 31.000 euros menos en programas de fomento do emprego e, por exemplo, 10.000 euros menos en axudas para a creación de emprego. O mesmo podemos decir de todo o que ten que ver coa cultura. Baixan absolutamente en todo. Non lle importou antes e menos lles importa de agora en diante que teñen que conter o gasto despois de despilfarrar. Menos equipamentos culturais, menos promoción cultural, menos subvencións para as bandas, menos diñeiro para a biblioteca, o combo completo. E agora sí que vou a rematar, remato cambiando de tercio e falando de ingresos. Dicían cando presentaban este orzamento que era un orzamento de contención e que non coñecían o montante do que lle ia corresponder do Estado. Teñen que deixar de contarlle estas cousas aos veciños e veciñas de Lalín. Primeiro, porque en novembro emprazáronnos para un pleno de orzamentos que nunca chegou a celebrarse a finais de novembro ou principios de decembro, co cal entendo que a esas alturas deberían ter, polo menos, ou prácticamente resolto este documento. Din que non se coñecía o que viña do Estado, pero que a esas alturas non coñecían o que viña do Estado, non coñecían o que viña da Deputación, nin coñecían o que viña da Xunta, porque ninguna das tres administracións tiña os orzamentos sacados. Esta non é a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez que en España non hai os orzamentos a estas datas, e tampouco se rasgaron as vestiduras neste Concello. Mire, isto dos orzamentos do Estado non, como ben adiantou a tenente alcalde, non inflúe nos orzamentos senón na tesorería, xo adiantou. Pero, aínda así, prefire seguir dándolle unha información sesgada, canto menos, vou ser suave, á veciñanza. Por iso se chaman presupostos, hai que poñer neles o que se presupón que vai a ocorrer, logo xa se fai a liquidación e xa se corrixe. Vostedes, incluso nestes presupostos, son capaces de reflexar cuantías que non saen en ningures, e que non sabemos, eu polo menos non sei de onde saen, como algunhas partidas da Xunta que non sei de onde saen, porque hai algunhas que falan do edificio polivalente, creo que lle chaman agora, de Carragoso, que se supón ou se presupón que vai a Xunta a aportar unha parte para ese edificio. Eu non sei onde está ese convenio de colaboración ou onde aprobou a Xunta, porque nos orzamentos da Xunta non está, entonces neste orzamento sí que ven, pero non se contempla, por exemplo, a subida do 22% da participación do ingreso do Estado anunciada xa polo Goberno Central. E non se preocupe tampouco dos fondos europeos que están coa matraca que os 7 millóns de euros chegarán. Xa lle explicamos que os procedementos son iguais para todos. Pedro Sánchez non terá un botón para pagarlle automáticamente ao Concello de Lalín, porque, como ben dixo Paco, por non nos terá manía a nós exclusivamente. Que estén tranquilos que nos van pagar. Evidentemente, a nós tamén nos gustaría que todas as administracións, todas, paguen con máis celeridade, pero os procedementos son os que son e vostedes sábenos perfectamente. Moitas gracias. Turno para compromiso. Rafael Cuña ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas.
Miren, trae o Goberno de Lalín un orzamento que é a radiografía exacta do que levo anos denunciando que ia acontecer. Unha xestión absolutamente nefasta dos recursos públicos, insultante para a intelixencia dos veciños, insultante para a intelixencia do resto de partidos que estamos aquí representados e que creo que denota exactamente as capacidades que teñen o Goberno de Lalín a día de hoxe para facer fronte aos retos que necesita esta vila e este concello nos próximos anos. Un concello endevedado ata extremos insoportables. Un concello que pasa en días de decir que debe 7 millóns de euros a decir nun informe de intervención que son 9, ata que a realidade di que son máis de 10 millóns de euros, o que significa que cada lalinense a día de hoxe ten 500 euros de débeda. A xestión que fan vostedes dos cartos públicos, dos cartos de todos e de todas, é, sen dúbida, a xestión que serían incapaces de facer cos cartos propios. Impórtalles ben pouco os cartos de todos, porque seguramente cos seus propios cartos nunca farían semellante xestión. Se estivesen vostedes en unha empresa miña, estarían todos xa na rúa despedidos. É o que lles quero decir. Miren, subir os impostos e pretender que Lalín pague precisamente a súa xestión. Que os lalinenses, todos e cada un deles, que fagan fronte ás súas desfeitas de xestión cos cartos de todos e todas. Impropio de un goberno mínimamente responsable. Eu debo de agradecer, porque o cortés non quita o valiente, debo agradecer ao goberno que atendese a oferta de compromiso de sentarse a falar do orzamento. Especialmente quero agradecer a tenente de alcalde Paz Pérez. Din as miñas suxerencias, en nome da miña formación, mais o corsé das políticas destes anos fixo imposible variacións sustanciais. Pero, en todo caso, si é unha demostración de democracia que o Goberno de Lalín se preste a sentarse co principal partido da oposición a falar dun documento tan importante como o orzamento. Eso sí o quero recoñecer. Pero tamén lles digo, señores do Goberno de Lalín e do Partido Popular, a min que saben que me gusta moito ver política nacional, para min a política nacional é a galega, e tamén me gusta ver a política estatal. E cando vexo como vostedes, por exemplo, din en cuestións como da amnistía, que o goberno de Pedro Sánchez, o goberno do Estado, non serei eu sospeitoso de ser do Partido Socialista, é un goberno ilexítimo porque foron a unhas eleccións mentindo sobre o que van facer agora coa cuestión da amnistía. Eu pregúntolles se vostedes son un goberno lexítimo para os lalinenses despois de ter mentido sobre cuestións tan importantes como a suba de impostos municipais, que eu no propio debate que tivemos no Salón Teatro advertín aos lalinenses e en todos os mítings das parroquias advertín aos lalinenses que ia acontecer e negaron. Son un goberno legitimado polas urnas, pero a miña pregunta é se son un goberno lexítimo despois das urnas. Eu teño, sinceramente, as miñas dúbidas. Miren, eu lembro perfectamente cando comenzamos a facer o orzamento do ano 16, entrou no despacho da alcaldía o agora eurodiputado Nicolás González Casares e preguntoume por onde empezamos. E eu dixenlle, mira, polas políticas sociais. Unha vez cubertas as políticas sociais, despois ven todo o demais. A min dame a sensación de que o goberno do Partido Popular ten outro modelo. O modelo do Partido Popular é, primeiro empezamos polas orquestas e polas festas e despois xa virá todo o demais. Bueno, os lalinenses escolleron esta opción e hai que respetalo, pero é así. Miren, a día de hoxe podes asegurar, saben que na miña vida privada son empresario, que as propias asociacións estánnos pedindo xa, despois do recorte anunciado polo Partido Popular, estánnos pedindo axuda ás empresas privadas para poder facer fronte aos gastos que teñen durante este ano. Tamén os clubes deportivos, onte mesmo un clube deportivo se dirixe a min tamén a ver se podíamos trasladar novas axudas en virtud do que ven para diante. Bueno,
en orquestas non recortamos, pero en políticas sociais e en políticas deportivas parece que non hai ningún tipo de problema. E o peor de todo é que veñen tempos bastante convulsos e aínda peores. Os pagos aprazados de inmobles pois fan que nos próximos anos, unidos á recuperación probablemente da regla de gasto, veñen tempos pois moi complicados para o Concello de Lalín. No pleno de mañán, seguramente, pois parase en marcha un mecanismo para rescindir o contrato do SAF. O contrato do SAF, lóxicamente, hai no que aumentar, hai no que pagar, polo tanto, non? E eu quero saber, isto unido aos máis de 300.000 euros en persoal que se acaban de engadir. Por certo, quero lembrar cando a interventora Marta Oviedo no seu momento dixo que coa regularización do persoal do Concello de Lalín podíase achegar a cifra de 1 millón de euros. Había sindicatos afíns ao Partido Popular, como a Comisión Obreiras, que decía que mentía o alcalde Cuíña e que, como moito, esta regularización sería de 100.000, se o tempo lle deu a razón á interventora ou non lle deu a razón á interventora. E se lla quitou a Comisión Obreiras e ao Partido Popular. Como se vai a pagar nos próximos anos todo isto, señor alcalde e señores do Goberno de Lalín? Eu pregúntolles tamén, por que non se aprobou o pasado mandato finalmente a RPT? Sería porque os incrementos da RPT farían insostible económicamente a situación económica do Concello de Lalín? Cando se vai a aprobar a nova RPT, que vai pasar en esta casa? Como se van facer fronte a todo o que hai que pagar nos próximos anos? Eu vexo especialmente complicado. Xa non quero falar, isto temos falado moitos grupos da oposición, dos varios millóns de euros, varios, por riba dos 5, nos que non se utilizou o procedemento axeitado según os informes semanais despois de xuntas de goberno da propia interventora. É dicir, discrecionalidade absoluta no gasto que dá como consecuencia que tenemos unha situación económica altamente preocupante. Eu quero decir, miren, síntome de volta de algunhas cousas, que unha parte importante, o pobo de Lalín, tamén é responsable desta situación. O pobo de Lalín foi absolutamente parte do pobo de Lalín, quero decir, por iso digo en parte alícuota. O pobo de Lalín foi unhas eleccións cando os grupos da oposición advertiron aldea por aldea e lugar por lugar do que agora está acontecendo. E decidiron votar o que decidiron votar legítimamente. E iso mereceme todo o respeto. Pero son absolutamente corresponsables da situación que imos ter en Lalín os próximos anos. E miren, eu presidín un goberno que atopou unha débeda importante e poucos cartos na caixa. E tivo un bo nivel de investimentos, a pesar das reglas fiscais que agora vostedes non teñen, e conseguimos fondos europeos importantísimos que aínda a día de hoxe se siguen executando. Como é o caso de don Ramiro, que citaba antes, a voceira do Partido Socialista, dos que creo que podemos estar orgullosos. E tamén presidín un goberno xunto co PSOE, o BNG e a PAC, que deixou un concello solvente e con cartos na caixa para afrontar o futuro. O goberno de Lalín, a día de hoxe, é o peronismo arxentino, cos cartos públicos. Agora queren ser Milei, de repente. Tornaron e queren ser Milei. 1,8 millóns de euros de investimento sobre un orzamento de menos de 20 e vendendo patrimonio público non chega ao 9,55% de investimento no próximo ano para as necesidades dos larinenses. Preocupante. Miren, eu gústame, insisto, diferenciar as cousas. Acabo de ser, creo que, altamente crítico co goberno de Lalín. A miña relación co goberno de Lalín, debo decir que é boa a día de hoxe, deste grupo, e respeto a todos e cada un deles, incluso a moitos os aprecio, pero quero diferenciar unha cousa de outra. Outro día decíalle precisamente a concelleira Raquel Lorenzo que lle debía unha disculpa. Fago agora en público, tanto a vostede como a súa familia, porque non fun xusto con vostedes. Creo que o sito axeitado para facelo, porque as críticas foron tamén aquí, non? Espero que me acepte, ademais. Que se prepare Lalín para tempos convulsos, dos cales hai moitos culpables e moi poucos inocentes. E preocúpame, debo dicilo tamén, un alcalde que está para os grandes anuncios. Nin estivo na rolda de prensa da subida de impostos, nin na da presentación do orzamento. E creo que isto é impropio de alguén que debe estar á fronte do goberno de Lalín.
Esta é a miña opinión. Nada máis, moitas gracias. Moi ben. Se che fan falta máis de 5 minutos, pídemos, vale? Non, pero pídemos. Pídemos. Ben. Vamos co turno de réplica. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular, Avelino Souto, por espacio de 5 minutos. Ben, bons días a todos. A verdade é que, escoitándos a vostedes, pois quedo un pouco asustado, pero eu creo que vou recapitular por partes e vamos, pois, voulles intentar contestar en 6 partes, ainda que a verdade é que a señora Forno deixoume un pouco descentrado. Pero vou intentar contestar en 6 partes. En primeiro lugar, falan vostedes de que este é o peor orzamento da historia de la LIM. Ben, falan vostedes que non son nada sociales, que son para o servicio do Partido Popular. Estas frases tan recurrentes e, ademais, por exemplo, o señor Vilariño dedicalle 2 minutos aos salarios, que me parece estupendo esa obsesión constante que ten. Pero ben, vamos entrar en datos, e eu voulles dar datos como intento facer sempre. E vamos facer unha comparativa, por exemplo, que eu teño aquí, co seu último orzamento e o noso orzamento. E vamos ir a cuestións concretas. Por exemplo, na partida 231, asistencia social e primaria, vostedes destinaban 282.423 euros, nós 377.000, un incremento de 94.000 euros. Na 23112, fin e igualdade, vostedes destinaban 124.000 euros, nós 209.000, 84.000 euros máis. Na 241, fomento do empleo, aparte de perder vostedes máis de 400.000 euros, destinaban 28.958 euros, nós 452.423 euros. Na 323, funcionamento de centros educativos, vostedes destinaban 257.000 euros, nós 459.000, un incremento de 201.000 euros. En instalacións deportivas, vostedes destinaban 207.000 euros, nós 775.000 euros, unha diferencia de 586.000 euros. En promoción do deporte, nós destinamos 44.000 euros máis ca vostedes. En camiños veciñais, vostedes, no seu orzamento, recollían 46.000 euros, nós 291.000 euros, un incremento de 245.000 euros a maiores dos plans que lles sumemos. Investimentos reais, vostedes destinaban 1.100.000, nós 1.856.000 euros. É unha partida que non iba a nombrar, pero que me fixo especial gracia. Resulta que na partida 338, festas populares e festexos, vostedes destinaban 257.000 euros e nós 240.000. É dicir, 15.000 euros máis destinaban vostedes a festas e festexos que a nós. Miren o dato curioso. E se non é así, invito a que me rebatan isto. Uns orzamentos que, ademais, recollen cuestións que vostedes nunca fixeron e nós sí, como poden ser as axudas á carné para a xente moza do noso concello ou as axudas directas ás bandas que vostedes nunca lle deron. É un longo, etcétera, de cuestións que nós sí facemos e vostedes non fan. En segundo lugar, o orzamento é un documento vivo e a mostra desto é a nosa capacidade de xestión. Miren, cando vostedes gobernaban o último orzamento que xestionaron, vostedes presupuestaban 14 millóns e apenas xestionaron 5 millóns extra. Nós no ano 22 chegamos aos 50 millóns e este ano, no que estamos, presupuestamos 20 millóns e vamos a chegar aos 37 millóns de euros. Quer dicir, 17 millóns de euros extras xestionados e conseguidos de outras administracións invertidos no noso concello. Síntoma dun goberno traballador, activo e con capacidade de xestión para atraer fondos. En terceiro lugar, foron 4 anos de expansión, porque este goberno tivo que poñer un plan en marcha histórico de obras para recuperar o tempo perdido en la LIM. Con isto, quero decir que neste goberno fixemos as obras, como mínimo, que se tiñan que haber feito en 8 anos e que vostedes non executaron. Especialmente, por exemplo, señor Vilariño, nas da súa área, que era vostede, como concelleiro de obras, moito de chapa e pintura, como na calle Vidal Abascal, que lle deixou as tuberías de fibrocemento. E é certo, foi un evento necesario para facer un plan de obras histórico, pero a realidade, o Concello de Lalín, a día de hoxe, na roda de prensa, a concellera non mentiu, debe 7,8 millóns de euros. No mes de xaneiro deberá 10 millóns, porque hai que facer os pagos todos das obras todas que se van a certificar agora. Pero o Goberno do Estado débenos 7 millóns.
Co cal, a deuda real son de 3 millóns de euros, por moito que lles pese. E agora díganos, que non farían vostedes? A Rúa Areal, os alcantarillados, que obras deixarían sen facerlle a veciñanza de Lalín? Se me pode dar 5 minutos. O noso compromiso é co veciños, é conseguirlle mellorando. Miren, falan vostedes de que o Concello está arruinado. A realidade é que vamos a estar nun endeudamento, mentras non nos paguen, de sobre un 60%. A capacidade de endeudarse do Ayuntamiento é ata un 110%. Así que deixen de decir que o Concello está arruinado. Neste momento, enfrontamos o reto económico, sin dúbida, significativos debido á deuda que ten o Goberno. Esta situación é certo que nos pon limitacións ás nosas decisións como plan de goberno, creando un escenario de incerteza que é totalmente absoluto. E non só en Lalín, señor Vilariño, tiña vostede razón, todos os concellos, mira os concellos que teñen fondos europeos, como a maioría, e algúns ben cerca, están pedindo créditos porque non dan afrontado e non teñen tesorería pola culpa da deuda que ten o goberno do Estado e, sobre todo, pola falta de claridade e de xestión de saber cando saldarán a deuda que teñen cos concellos. Pero nós, con prudencia, estamos garantindo a estabilidade financiera do Concello neste período de incerteza. En quinto lugar, miren, señora Forno, que vostede nos queira dar leccións de plazos, de presentar o orzamento, é de traca. No goberno que estaba o Partido Socialista, vostedes fixeron 2 orzamentos e agora, como sempre, virán que non o podían facer. Si o podían facer, claro que o podían facer, cunha moción de confianza, por exemplo. Señor Vilariño, a mesma que plantea o señor Lores facer en Pontevedra. Así que non nos diga que non aprobaban orzamentos porque non querían. Aprobábanos porque non lles daba absoluta gana. Sexto, e por último, eu creo que máis importante, e aquí, claro, que lles vou pedir algo difícil, que teñan visión amplia, a ver se somos capaces de que teñan visión amplia de futuro. Miren, é certo que a compra da Casa de Don Álvaro, a Gran Plaza, son investimentos significativos, pero que van moito máis alá do presente. Son decisións políticas nos investimentos do futuro de Lalín, cun impacto a curto plazo, porque hai que afrontalos, pero sobre todo a longo prazo. Están destinados, son decisións que van a cambiar a paraxe urbana de Lalín para os próximos 20 anos e que cambiarán o Lalín urbano que conocemos a día de hoxe, sin ningunha dúbida. E son as transformacións e as decisións que cambian os povos e, sobre todo, que deixan pouso. Son estas decisións que vostede, por exemplo, nunca tomou. Miren, eu digolles unha cuestión que me fai gracia, señora Forno, que vostede, por exemplo, diga que xogamos ao Monopoly e que a veciñanza de Lalín non ten culpa. Miren, a veciñanza de Lalín foi moito máis intelixente que a vostedes, porque vostedes, precisamente, do Partido Socialista, convertiron a Gran Plaza nun gran plebiscito, xa yo dixen un día, e a veciñanza de Lalín díxolle que non quería máis socialismo e que quería máis xestión do Partido Popular. E non o dixo tibiamente, dixo de forma moi maioritaria. Así que recoméndolle que se sume á transformación de Lalín e deixe dunha vez por todas de seguir criticando a Gran Plaza. Porque desde o Goberno estamos a construir o Lalín do futuro, guiados por unha perspectiva importante en política que vai moito máis alá do inmediato. En definitiva, estamos traballando con sentidiño, con mente moderna e construindo o futuro con cada decisión que tomamos. O futuro para moitas xeracións. Terminaches. Gracias. Turno para Paco Vilariño. Ben, Ten a palabra. eu non sei se Abelino lle apreta demasiado a garabata co conseguinte problema que iso ocasiona para o cerebro. Non que ten floxa. Ou se ser o concelleiro que máis cobra por minuto de todo o país tamén lle impide ter unha perspectiva real dos problemas que a nosa cidadanía ten, ou se, desde logo, o que aquí dixo é motivo de día que hoxe dos Santos Inocentes, non? Porque, mire, eu son unha cuestión. Vostede acaba de dicirlle unha compañeira o que quería xente de Lalín.
vostedes enganaron nas eleccións a xente de Lalín. Vostedes dixéronlle que iban subir os impostos como subiron. En que momento lle dixeron iso? En que momento lle dixeron vostedes a xente de Lalín que iban a vender o patrimonio de todos os veciños para pagar a débeda que vostedes xeraron utilizando os cartos de todos os larinenses até maio dun xeito indecente en termos políticos? E que fixeron vostedes con esos supersalarios, con esas adicacións desde maio até decembro? Díganme vostedes, concelleiros, en que fixeron? Dicirlle a xente que non tiñan un peso. Votaron todos estes meses dicindolle a xente, non temos un peso. Isto que cobraron os seus salarios todos estes meses. Porque precisamente fixeron un uso perverso dos cartos. Dixeronlle a xente que iban a endebedar o Concello en máis de 10 millóns de euros. Pero é que o grave que vostedes, fai uns días, cando presentaron estos medios de comunicación, mentiron coa débeda. Home, eu creo que isto xa é o despropósito máis grande. Eu supoño que os medios de comunicación, e eu, obviamente, con isto non quero condicionar a ninguén, se sentirán ofendidos polas falsedades que vostedes lle contaron. E que hoxe se viron obrigados a contala polo que lle dixen eu anteriormente. Polo que lle dixen eu anteriormente. Senón hoxe seguirían aquí co mesmo mantra. Vostedes, unha maioría absoluta de 12 concelleiros, foron tamén tan incapaces de aprobar en plazo este orzamento. Que fala vostede de prorrogar? É que este ano, o 2024, van ter os orzamentos prorrogados. Pero vostede como se atreva a decir que non os tiñamos prorrogados? Non os tiñamos precisamente porque non tiñamos maioría absoluta por algo que vostedes coñecen de sempre. E claro que é un documento vivo. Claro que un documento vivo, vostedes son moi vivos. Como non van ser vivos se vostedes nos seus salarios, desde logo, aumentan un 15% as súas retribucións e nos gastos de goberno un 17%? Carai, se son vivos vostedes, eu aí non yo discuto en ningún momento. Son moi vivos. E iso, vamos, sí que non me atrevo a dicir o contrario. Vostedes lle dixeron a xente, como vostede di, que é o que quería a xente, Lalín, vostedes lle dixeron que iban a aumentar o IBI un 25%. Vostedes lle dixeron que iban a recuperar o ICIO e que o ICIO iba a supoñer, desde logo, de ingresos por este apartado 400.000 euros máis. Cando diganlle a xente, ou vostedes lle dixeron a xente que a recuperación do ICIO iba a supoñer que as familias, a xente de a pé, pague este imposto e as grandes empresas estén exentas por unha decisión política de vostedes. Eso dixeronllo. A que non? A que nas eleccións eso non llo dixeron? Ou dixeronlle que iban recuperar as plusvalías e ter unha previsión de 220.000. Mire, teñen un orzamento que baixa 621.000 euros para o vindeiro ano. Pero de ingresos, de suba de impostos, miro que aumentan vostedes a presión fiscal, en tres impostos, ICIO, IBI e plusvalías, suben para o ano que ven, que yo van recaudar do peto dos veciños e veciñas a friolera de 1.108.000 euros. E a maiores, non contentos con eso, van recaudar 970.000 euros de vender o patrimonio dos veciños e veciñas. Polo tanto, van aumentar por esas dúas vías 2.078.000 euros. Pero que me está falando deste orzamento? É un orzamento que baixa brutalmente, un orzamento nada inversor. Me di vostede que presume de cuantías, pero mire, é que no capítulo 7, no de ingresos, é que vostedes baixan 450.000 euros, un 40%. Pero como vostede, cando baixan brutalmente, pola súa falta de xestión, os ingresos de outras administracións... Quer máis tempo. 5 minutos, como Avelino. Somos malos que vostedes. Así? E logo non. Non pregunto. É que Avelino ainda non interviu. Que dai unha intervención. Home, claro. A ver... A ver, léalle o reglamento. A ver, a estas alturas, Paco... A ver... Pero é que eu
é o presuposto. A ver, que diga o secretario. Que diga o secretario. Coita. Non. Vamos a ver, leo o artículo. A ver, a meu, se queres cambiar a regla de xogo no medio, cambiámolas. Pero non eso, non eso. Nos debates de orzamentos, os tempos de... O debate dos orzamentos é un pleno específico. A ver, leo o reglamento. A ver se agora... A ver, César, explica aí como é o tema. A ver, nos debates de orzamentos, os tempos de intervención serán de 20 minutos como máximo por parte do grupo propoñente e de outros 20 minutos por cada un dos grupos políticos, por orden de menor a maior representación. Nunha segunda intervención, o propoñente fará a súa exposición cunha limitación de tempo de 10 minutos e a continuación será a rolda de intervenciones dos distintos grupos políticos, a raíz de 5 minutos como máximo por cada un deles. A presidencia pechará o debate cunha intervención que non poderá exceder de 5 minutos. Eu pido recuperar o tempo que non falei. Vamos a ver, estamos nunha segunda intervención... Aquí hai un pacto, ese é o reglamento que temos nós e que fixemos un reglamento posterior, Vostede intentou agora darme un zasca A ver, César. Nunha segunda... A ver. Vamos a ver, nunha segunda intervención que onde estamos, o propoñente fará a súa exposición. O sea, o propoñente sería a consellera delegada. Vale. Bueno, bien. Con unha exposición de tempo de 10 minutos. E a continuación será a rolda de intervención dos distintos grupos políticos. A raíz de 5 minutos como máximo por cada un deles, que sodes 4, ¿no? E despois a presidencia pechará o debate con unha intervención que non poderá exceder de 5 minutos. Pero Abelino ten ou non ten intervención agora? Sí, na segunda sí que ten. Abelino ten intervención. Na segunda ten. A ver, ti queres 5 minutos. Fala, xa perdemos máis tempo debatindo o teu. Fala o que queiras, 5 minutos. Queres 10 minutos? Queres 10? Pero estou permitidoche falar. A ver. Non, sí que o ten, Paco, sí que o ten. Dice que... Pero vamos a ver, Paco, dino aquí o regulamento. Que non pode ser que, efectivamente, entón nos adaptamos ao regulamento, que non pode ser o que di o alcalde, que temos un acordo e que vostedes, hoxe aquí, os actedes, vamos a por ele. Bueno, a ver, César, como eu conto? Vamos a ver, en esta segunda intervención, o propoñente ten que falar unha exposición de 10 minutos. O propoñente será a consellera delegada. E despois, a ronda de intervención dos distintos grupos. No, vamos a ver, eu entendo que Abelino interviu como membro dun grupo político, Pois, agora, nesta segunda ronda, interveno o propoñente, que sería Paz, despois os distintos grupos, e despois pecho o presidente. Bueno, pues... Pero é que en vez de Paz interveu Abelino. A ver. Eres un grupo político. O Partido Popular, o Grupo Popular é un grupo político, máis. Ademais do propoñente. O Grupo Popular é un grupo aparte do propoñente. No, perdóname. Perdóname. Eso é, sí, sempre foi así. Pero a ver, Paco. Pero como que facer trampas? É dicir, hai a proposta dos orzamentos, o pleno dos orzamentos é un pleno especial. Entón, hai a proposta e despois hai o debate político, 2 turnos para cada un. Eu falei que 15 eran 20 minutos, quedan 5 máis. Ai, Dios meu. A ver, canto tempo queres falar? Xa agotache 5 minutos. Ah, non, eso quero douche 20 minutos. Quere 20 minutos? Veña. O que se cobra non será gran cousa. Ten a palabra. Dalle. No, digo que aquí hai concelleros do PP con supersalario que lles parece durísimo estar aguantando un pleno e superofensivo falar dos plenos, vamos, dos orzamentos de Lalín. É un esforzo, vamos, tremendo, sobre todo cando leva 8 meses sin facer absolutamente nada. Bueno, é espectacular o nivel
O nivel desta casa é espectacular. Eu entendo que entre concelleiros vos levedes mal, porque supoño que será duro que uns traballen e outros, desde logo, non correndo o tempo, fagan ti dalle. nada. Sí, bueno, pero é o meu tempo, non? Sí, tens tempo. Pensei. Bueno, mire, claro, a mí xa me cortaron o fío, pero mire, por retomar varias cuestións. Falan, claro, para intentar xustificar, eu insisto, non me fale dos orzamentos de non sei que ano, que obviamente non son comparables, é como se nós aquí collemos os orzamentos de vostedes de outro mandato e os comparamos, eso desde logo é unha falta de rigor, que o único que demostra a desesperación que vostedes teñen a hora de intentar defender o indefendible. Falen, non citou nada a suba da presión fiscal, cando me parece o máis destacado. Non é que me parezca, é que o apartado de ingresos onde máis aumenta é no aumento de presión fiscal. Non sei por que vostede non fala deso. Será porque non falaron en campaña, eu sei, pois obviamente tampouco. Non sei porque non fala, desde logo, co apartado que máis sube cando un orzamento abaixa, pois son o grupo de goberno, non? Mire, vostedes foron unhas eleccións, gañaron, e faltaría máis que nós nos atrevéramos a poñelo en dúbida, pero nós, por iso, non imos ter que cambiar a nosa opinión de que a Gran Praza non é algo prioritario e que hai outras cuestións máis prioritarias. Porque parece que, desde logo, aquí o poñerse a Gran Praza pois é como casi ir para o Paleolítico, non? Eu, desde logo, os seus aires de grandeza. E nós nin os vamos consumir, nin os vamos defender. Nós votamos en contra da Gran Praza, seguiremoslo facendo, e pensamos que é un erro. Claro, dicirlle a xente, pois mira, eu baixo máis de 200.000 euros o tema as entidades, baixo precisamente o orzamento no que se refire, bueno, pois todo o tema de entidades, a todos os niveis, pois baixo 242.000 euros, un 16% menos, pero a cambio deso, bueno, pois nada, pois vamos doparnos cunha Gran Praza, que iso vai ser, desde logo, o que solucione nun momento de crisis o problema. Vostedes a crisis e a xente importalles cero, cero. Vostedes, a súa receita contra a crise é a seguinte, subirlle brutalmente a presión fiscal á cidadanía. Eso que vostedes lle ofertan neste orzamento. Dígame que medida teñen, desde logo, da axuda e para paliar a crise e o mal que está pasando os veciños e veciñas de Lalín. Mire, se nós chegamos, mire, de verdade, que eu ademais fun dos que aquí tivo que aturar leccións de vostedes de que vostedes nunca chegarían ao mes de xaneiro sin ter os orzamentos aprobados en tempo e forma. Eu digo, vostedes que gozan dunha maioría absoluta sobrada de 12 concelleiros, que non fixeron absolutamente nada desde o mes de maio, non tiveron tempo para aprobalos. Porque a mí, de verdade, pareceme bastante indecente que Pedro Sánchez teña culpa de que vostedes non aprobaran os orzamentos en tempo e forma. E o que antes era un mantra, que era, vamos, imposible de sair del, pois vostedes hoxe chegan aquí con eles e sin citar, obviamente, con todo o morro, eu admito que vostedes teñen unha capacidade de aguante terrible. Quero dicir, que vostedes non asuman aquí o grado de endevedamento que ten este Concello, cando saben de sobra que este endevedamento é o resultado do disparate económico a hora de xestionar, resultado, obviamente, das eleccións municipais, pois é ter moita cara. Que non asuman aquí que mentiron é ter moita cara. Ter moita cara. Por lo tanto, mire, se quere falar da xente, dos problemas da xente, falámoslo. Se vostede ven aquí, bueno, pois outras cousas, pois nós non estamos a iso, de verdade que non. Quere máis tempo? Pois igual despois sí, porque non vai intervir todo o mundo aquí. Cheganlle 3 minutos. Pois gálemos. Aí usted. Aí ustés. Eu preguntei se quería máis tempo. Non, despois da Avelina. Con que vamos falar todos. Tes a palabra, Alba.
Mire, os veciños e veciñas non escolleron nas eleccións certas cousas. Vostedes, antes das eleccións, non lle dixeron que vostede, por exemplo, ia ser o concelleiro mellor pagado do país, non lle dixeron que, dende que entraran no goberno ata decembro, que estamos agora, o único que fixeron ia ser subirse os soldos e aprobar un sablazo fiscal para facer caixa despois do despilfarro que fixeron antes das eleccións, etc., etc., etc. E, señor Avelino, eu teño a intelixencia suficiente como para seguir defendendo os intereses dos veciños e veciñas. E iso non pasa por seguir votando formigón. O meu grupo ten outras prioridades. Pero vamos a ver, Avelino, fala das axudas ao carné. Axudas que reduciron neste orzamento, que é do que hoxe estamos a falar e é o que hoxe van a aprobar. Axudas que puxeron en marcha xusto antes das eleccións e que agora que pasaron as eleccións, pois xa comezan a baixalas. Fala tamén das axudas ás bandas, que tamén reduciron, claro, pero que estén tranquilos de novos o das bandas, que igual cando volvan as eleccións, llas volven subir para que obter o voto. Leccións de plazos, Avelino, bueno, eu creo que poucas. Se vostedes non foron capaces de sacar o orzamento en tempo e forma, con non sei cantos asesores, con concelleiros con adicación, con maioría absoluta, pero que me está dicindo? E se este non é o primeiro ano que non chega co orzamento en tempo e forma, con todo o vento a favor, deixen de botar balóns fora, deixen de botarlle a culpa, que se a Pedro Sánchez, que se a pandemia, que se a non sei que, e asuman os seus erros e asuman a súa deixadez. Fala de prazos, fala de falta de claridade e transparencia de outras administracións, pero vamos a ver, Avelino, eu lembrolle que os veciños e veciñas que fixeron unha solicitude que me veu ora a cabeza, por exemplo, para os 100 euros de material escolar en maio do 2023, non recibiron eses cartos hasta finais de novembro de 2023. É que vostedes tiveron que pedir unha prórroga para pagar eses 100 euros. É que máis de medio cento de familias quedaron fora deses diñeiro. Pero que fala vostede de prazos? De prazos de recibir diñeiro, que non se poden administrar, que non poden ser previsores. Pois estas familias tampouco. E vostede é unha administración local que deberían ser os que están máis preto destas familias. Mire, eu creo que neste presuposto o que ten que quedar claro é o seguinte. Chegan tarde, non lle boten a culpa a ninguén, que a culpa é da súa deixadez. Teñen maioría absoluta, teñen asesores, teñen concelleiros con educación e non foron capaces de traer este documento en tempo e forma. Son uns orzamentos que reflexan o despilfarro que levan facendo coas arcas públicas de Larín nos últimos anos, de aqueles polvos, estos lodos. Son uns orzamentos que non melloran absolutamente nada a vida dos nosos veciños e veciñas, senón todo o contrario. Máis impostos, máis débeda, pero menos investimentos e menos servizos para os veciños e veciñas de Larín. Deixen de pensar no formigón, en comprar e vender fincas e pensen en mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas. E non sei como teñen a desfachatez de sacar peito con este orzamento. Van sacar peito dicíndolle aos veciños que temos unha débeda de máis de 10 millóns de euros. Díganlle que lle suben os impostos dun xeito, eu diría que case obsceno. Díganlle que o 43% do orzamento do Concello vai para gastos de persoal pola súa desfeita nesta materia. Díganlle aos señores e señoras que teñen comercios que teñen unha partida de 3.000 euros que non lle chegan nin para imprimir uns cartéis. Díganlle aos veciños e veciñas que lle reducen 50.000 euros en programas de conciliación, que teñen un 20% menos para programas de apoio á natalidade, que teñen 20.000 euros menos para programas de integración social. Díganlle que van vender o patrimonio dos veciños e veciñas para facer caixa. Díganlle que reducen todo o que ten que ver coa cultura. Díganlle que teñen menos axudas de creación de emprego, que vostede fala de presupostos de fai máis de 5 anos, pero fálelle do presuposto que vamos a aprobar hoxe aquí. Se quere falar de presupostos, fálelle do que vamos a aprobar hoxe aquí. Díganlle que pasamos de 11.000 euros de intereses a máis de medio millón de euros. Explíquelle iso. Díganlle que van repartir máis de 100.000 euros en gratificacións a dedo, porque non é de outro xeito. Falaban vostedes na prensa, explíquenos que falaban vostedes na prensa no seu momento de que o edificio polivalente de Carregoso iba a estar pagado con fondos do Concello e fondos da Diputación. Díganos como agora aparece neste orzamento a Xunta polo medio. Non sabemos se hai algún convenio firmado, eu non son consciente delo, non sabemos onde está ningunha partida para eso, nos orzamentos da Xunta nós non o vimos, entón explíquenos
como ven isto reflexado aquí. Explíquelle todo isto aos veciños e non se vai a orzamentos de fai 5 anos. Quere máis tempo, Alba? Non. Rafael. Ten a palabra, Rafael. Bueno, miren, saben que teño unha máxima que é nunca falar dos soldos en política. Porque creo que a política debe estar remunerada convintemente. Sempre defendín que o alcalde de Lalín no seu momento non tiña un salario axeitado a súa responsabilidade, e sigo pensando, e creo que sempre dixen que apoiaría unha subida de soldos en ese sentido. O que pasa é que hai unha cronoloxía, non? É dicir, a cronoloxía do actual goberno de Lalín foi a seguinte: mentir en campaña electoral, punto 1, ser elexidos, indo dopados con mentiras á campaña electoral, como, por exemplo, estábamos falando da cuestión dos impostos ou das propias subidas de salarios, coas que nada en contra teño, insisto. Pero foi mentir en campaña electoral, salir elexidos, primeira medida do mandato, subida de salarios. Segunda medida importante do mandato, subir sustancialmente os impostos á veciñanza. E cuarta medida desta cronoloxía de mandato, recortar servicios sociais á veciñanza. É irrefutable o que estou dicindo. Entón, claro, eu insisto en preguntar se vostedes son un goberno lexítimo en Lalín ou non. Son un goberno lexitimado polos votos. Pero se son un goberno lexítimo porque chegaron dopados precisamente a esta campaña. E despois, miren, este grupo, en deferencia a que o goberno de Lalín tivo a ben sentarse, cuestión que por enésima vez agradezco públicamente, eu propuxen ao meu grupo absterse na votación dos orzamentos. Pero claro, despois de escoitar a intervención do voceiro do Partido Popular, falando durante máis de 10 minutos do goberno anterior, da xestión do goberno anterior, un goberno anterior que tiña, entre outras cousas, unha débeda importante arrastrada dos gobernos do Partido Popular e reglas fiscais como a regla de gasto que limitaban, evidentemente, o que se podía facer e o que non, cuestión que a día de hoxe non pasa, eu, se me permiten os meus compañeros de grupo, torno a miña proposta para votar en contra. Porque é absolutamente inasumible que anos despois o voceiro do Partido Popular, representando, non sei se ao goberno ou ao seu partido, se dedique a falar de mandatos anteriores que xogábamos con outras reglas. É abelino absolutamente intolerable. Absolutamente intolerable. Porque a xestión do goberno anterior foi impecable para os medios que tiñamos. E agora, co mantra de que vostedes poden gastar cos cartos de todos e todas o que queiran, levan ao Concello a unha situación próxima a unha bancarrota de facto. Non a bancarrota económica, porque sei que teñen aínda máis capacidade de endevedamento, pero de facto é así. Eu insisto que se vostedes estivesen, calquera de vostedes, xestionando económicamente unha empresa miña, vostedes estaban na rúa, pero hai tempo. Pero polo ben da empresa, quero decir. Todas as empresas teñen dereito a que vayan mal. E a resurdir, e a que proxectos vayan mal, e outros que vayan ben, etcétera, etcétera. A min teme pasado tamén. Pero cos cartos propios, non cos cartos públicos. E eu digo que se nos próximos anos a tendencia vai ser esta, vostedes van ter un problema evidente. E algúns, ao mellor, nos teñen en fronte, dende un punto de vista político, por ser absolutamente inasumible o que están facendo cos cartos de todos e todas. E tamén lles quero lembrar ao resto de grupos da oposición, e dígolle con máximo respeto que sempre lle estiven os dous, que ao mellor antes de tomar iniciativas na prensa criticando cuestións que non coñecen, unha chamada telefónica é suficiente para non ter malos entendidos posteriores. E que o respeto aos dous, como tamén respeto ao Partido Popular, pero o que máis me importa, sen dúbida, o futuro deste pobo. E para iso estaremos traballando con moita modestia e con moita decisión. E cada vez, señor alcalde, que o Partido Popular teña ben chamar a compromiso para sentarse de falar do presente e futuro de Lalín, conte con nós. Porque algúns non estamos cómodos na trincheira de decir a todo que non, senón que estamos dispostos a que o que non nos parece ben, se o falamos, que nos parezca algo mellor polo ben do futuro deste pobo e dos veciños e veciñas de Lalín. Nada máis. Moitas gracias. Abelino, ten 5 minutos. Gracias, alcalde.
Pois, señor Vilariño, sí que lle escoceu a miña primeira intervención, Encendeu vostede ese micrófono para poñerme a caldo. Mire, vostede sabe máis que a min, e nos debates eu creo que controla máis que a min, pero se me acepta un consello, eu creo que aquí hai que aguantar un pouquiño máis a presión e a tensión. E, sobre todo, que se a razón nos asiste, excusa vostede berrar un pouquiño menos, que a xente nos entende mellor cando falamos máis calmados e máis pousados. Miren, por exemplo, por falar, é que non me dá tempo a falar de todo, pero, por exemplo, para falar do ICIO, nós sempre dixemos que o ICIO se recuperaría. Para falar do orzamento, que é o peor orzamento, miren, é o terceiro orzamento máis grande da historia do Concello de Lalín. E os 6 orzamentos foron elaborados polo Partido Popular. A realidade, aínda que lles pese, é que o Concello, neste momento puntual, para facer fronte a toda a inversión que estamos a facer, vamos a deber 10 millóns, pero débennos 7 millóns de euros. E calquera persoa que nos escoite, calquer veciño e veciño, sabe que 10 menos 7 son 3 millóns de euros, que están, que escoitándos a vostedes parece que os temos na nosa casa, que están na Rúa Areal, que están nos alcantarillados, e que están en todas as melloras que lle fixemos á veciñanza e que estamos a facer á veciñanza de Lalín. Despois, señora Forno, sinto dicirlle que para falar, a veces todos metemos un pouco a pata. Mire, as gratificacións non se dan a dedo, porque na partida de gratificacións van as horas extras dos traballadores do Concello de Lalín. Entón, non son unha partida que se dá a dedo. En gratificacións son as horas extras, señora Forno. Critícanos o centro de Carragoso. Hombre, eu creo que non debería nin nombralo, porque é un síntoma da boa xestión de que o Concello de Lalín consigue fondos de outras administracións, a parte da Xunta, para financiar o Centro Social de Carragoso. Co cal, señora Forno, é xusto o contrario. É a boa xestión do Goberno e a capacidade de conseguir fondos, non o contrario. Miren, falar é fácil, pero claro, é que a realidade é que este Goberno está nunha situación na que nos 2 últimos anos o IPC se incrementou un 17,2%, na que servicios tan importantes como os APS nos incrementaron un 15%, na que nos bituminosos se nos incrementaron un 55%. E esa é a realidade que estamos a traballar en Lalín. Claro, escoitalos a vostedes, mire, neste orzamento recóllese, por exemplo, unha partida como os APS, que pasou de 600.000 euros cando gobernaban vostedes a orzamentarnos 2 millóns de euros. 2 millóns que van para os cuidados da xente. Esa é a diferencia. Despois, claro, tamén me extraña ver a señora Forno ver como defende o señor Sánchez. Chámame realmente a atención cando creo que debería estar do lado de Lalín e non é de recibo a deuda que teñen connosco. E, bueno, claro, decir vostedes o que din, mire, señora Forno, como lle diría señor Sánchez, acepte que perderon as eleccións. E vostedes sí que as perderon, non o Partido Popular a nivel estatal. E claro, criticarnos que eu me compare con vostedes é que eu teño que comparar cos orzamentos que facían vostedes. Vostedes, señor Vilariño, a señora Pontón ainda vai agora ao ano 2009, cando gobernaban a Xunta. E logo, que nos pretendan dar leccións en patrimonio con todo o que está adquirindo este Goberno para o Concello de Lalín, como inmobles tan históricos como a casa de Don Álvaro, non sei que leccións nos pretenden dar vostedes en darlle patrimonio á veciñanza e aos veciños de Lalín. E, por último, e para ir concluindo, por seguir dando datos, a realidade, por exemplo, que falaban vostedes da situación do seu Goberno, é que cando chegamos, por exemplo, vostedes tiñan un crédito de 1 millón de euros para facer fronte a pagos, verdade? Do DUSI, sí, para facer fronte ao DUSI. Igual que estamos a facer nós. E iso é a realidade. Miren, criticar desde esta oposición é sinxelo, pero gobernar e tomar decisións en momentos difíciles require da coraxe e da responsabilidade. Por favor, Paco, a realidade... A ver, Paco, queres deixar intervir a tal? Abelino, continúa. Abelino. Señor Vilariño. Eu non dixen que non había capacidade. Señor Vilariño, está intervindo o portavoz do Grupo Popular, respéteo, como respetamos a vostede.
Termina, Avelino. No. Estaba terminando. Pero vamos Señor a ver. Vilariño, Paco, vou gastar 10 segundos. Simplemente aclarar o que estaba a decir. Señor Vilariño, eu dixen que vostedes pediron un crédito para executar o DUSI. E iso é unha realidade, que vostedes tiñan un crédito pedido de 1 millón de euros. Pero Paco, pero queres deixar falar os máis como te escoitamos a ti? A realidade é que vostedes tiñan tamén un crédito de 1 millón de euros para executar o DUSI. Igual que estamos a facer nós, e nós executamos subvencións moitísimo máis grandes que as que estaban executando vostedes. Remato co que lle estaba a decir. Criticar estar nesa posición que están vostedes é fácil, porque están na oposición. O difícil é gobernar, nos tempos que estamos gobernando nós, nos que fan falta coraxe e, sobre todo, responsabilidade para realizar o orzamento que fixemos nós. Moitas gracias, Avelino. Moi bons días a todos de novo, e para rematar o debate dos orzamentos eu quero ser moi claro. Vostedes, cada vez que hai uns orzamentos feitos por nós, sempre pintan unha situación catastrofista, como se fora a última carta da baralla a xestión do Partido Popular neste pobo. E mire, eu entendo que vostedes nos queiran criticar, pero non debería valer todo cando queren criticar a calquer precio. O Concello de Lalín estaba fundido cando se fixo esta casa. Non fundeu, era mentira. O Concello de Lalín, según vostede, estaba fundido cando houve que recuperar a arena, 7 millóns de euros. Non fundeu, era mentira. O Concello de Lalín, por pouca da nosa oposición, sempre estaba fundido todos os anos. Concho, eu creo que este morto goza de moi boa saúde, A ver, vamos a ser serios. Nós practicamos unha xestión con mayúsculas. E iso sabe que significa? Iso significa que facemos un orzamento preparado para o que nós contamos que nos veña. Por lo tanto, o orzamento, vostedes enfócano como algo que creen vostedes, erróneamente, que é o que se vai executar no ano pasado. No ano que ven, perdón. Miren, nós co persoal que temos, cando se movían 14 millóns de euros, moveronse o ano pasado co mesmo persoal, o cal é un mérito para todos eles, máis de 40 millóns de euros. Máis de 40 millóns de euros. Sin contar o que veu de outras administracións que obviamente non pasou polo Concello de Lalín. Sabe como se chama eso? Xestión. Xestión con mayúsculas. Ese é o que fai o Partido Popular e é o que fai o meu goberno. Do que me sinto moi orgulloso. E quero agradecer o esforzo da interventora para chegar a porto hoxe con este presuposto e do equipo de intervención. Porque é moi difícil facer un presuposto en calquer sitio. Ou é que Pontevedra porque o está levando hoxe? Está o levando hoxe porque non o levado antes. Bueno, Pontevedra dixo que o lunes, se lle votaban en contra hoxe, que iba a facer unha moción de confianza. Podes aprobar os orzamentos exactamente igual. Por tanto, non mintan cando digan que vostedes puderon aprobalo con unha moción de confianza, que nós non podíamos poñer unha moción de censura, non é posible. Non daban os datos unha vez, pero poderlo facer dúas máis. Ben, poderno facer, ben, se nós movemos case 50 millóns de euros no ano pasado, non nos poden criticar. E mire, dicía un dito moi galego que hai que aventuar cando hai aire. Sabe que significa iso? Que para cribar o grao hai que cribalo cando van aire. Cando non hai aire non se pode. Entón, se non hai regla de gasto e se hai recursos de outras administracións, hai que aproveitalos. E nos aproveitámolos. E vostedes críticanos. Oiga, que nós non somos o señor Sánchez. Nós, nas eleccións, con respecto a algunhas tasas, nós non dixemos que íbamos subir as tasas. Pero non nos dixemos que íbamos a baixar. Oiga, pero é que o señor Sánchez dixe unha cousa, perdón, o señor Sánchez di unha cousa e fai xusto a contraria. El sí que minte. Eu non dixen todo o que tiña que decir, pero non mintín. Vostedes... Gracias. Ahora vai ser delito
arrimar ya asco a sardiña. Ahora vai ser delito político. Oiga, un pouquiño de respeto á intelixencia. A ver, é lexítimo que un partido político xogue as súas bazas legalmente. O que non se poden xogar é dun modo trileiro como fai o PSOE. Alba, é que é increíble. Dígalle ao señor Sánchez que non nos venda. Dígalle ao señor Sánchez que os de Lalín e os galegos temos o mesmo dereito que os cataláns e os vascos. Vostedes sí que o ten que dicir ao seu partido, porque se tuveran dignidade política, tiñan que montar os socialistas galegos un cisma con respecto ao PSOE de Madrid. Sin dúbida, perdón, tiñan que montar, eu escoitei na vostede, dígalle, ahora digo eu, dígalle. Entón, agora toca a min. Mire, dígalle ao seu partido que nos están vendendo. Dígalle que nós non somos de segunda división, nin de terceira como queren facer. Dígalle que os pactos que fan co BNG, que vai a miseria por parte do BNG, porque vostedes actúan exclusivamente como unha franquicia de poder, Alba. O PSOE é unha franquicia de poder, non é un partido político. O PSOE é unha franquicia de poder e como tal é como está actuando. Como unha franquicia de poder. E o PSOE é o bloque, aínda lle dá por un plato de lentexas malas e mal cocidas e mal cociñadas, aínda lle dá o voto para a investidura. É unha auténtica vergoña o que fai o PSOE e o bloque en Galicia. Por lo tanto, alá vostedes. Eu que lle digo é que o noso goberno é un goberno serio, é un goberno riguroso, e é un goberno que vostedes saben como a min, por favor, paz, se non me deixades intervir, non dou falado. Digo que eu doume a mitad dos que che dou a ti. Digo que, a ver, vamos a ser un pouco rigurosos. Critícanos unha cousa e a contraria. Alba, é máis Paco. Para vender patrimonio primeiro hai que telo. Quen xenerou os solares todos que hai? O goberno do Bloque ou o goberno do PSOE? Xenerámonos nós. Pero é que nós poñemos en venta algunhas cousas que nós xeneramos con plans parciais ou comprándoas e a cambio compramos outras como a Gran Plaza e como a Casa de Don Álvaro. Por lo tanto, nós estamos metendo cada ano moitísimo máis patrimonio do que podemos sacar. Por lo tanto, é xusto o contrario. O sea, critícanos algo que é totalmente injusto, porque é ao revés do que vostedes din. Eu creo que a diferencia entre nós e vostedes é que nós temos unha folla de ruta clara. Sabemos a onde queremos ir e sabemos como queremos ir. Sabemos o que queremos facer no rural, que teñan eses 5 servicios: alcantarillado, traída de augas, alumado público, recollida de lixo, bons camiños e, por último, fibra óptica. Eses 6 servicios que, cando os teñan, e que estamos traballando máis que ningún outro concello para conseguilo, cando os teñan van ter unha calidade infinitamente superior á media de Galicia. E no casco urbano temos claro que queremos facer un do Lalín Arena e temos claro o da Gran Plaza. A Gran Plaza, probablemente, non a demos feito, xa yo digo, non a damos feito nos 4 anos, nin de broma, pero é que eu non o pretendo. Eu non engaño a ninguén. Ahora ben, os terreos que compramos o outro día non se vai poder facer outra cousa. Por lo tanto, só se vai poder facer unha plaza. Grande, pequena, mediana, como que irades. Ao mellor tócanos a nós e ao mellor toca vos a vos. Pero é que os terreos da Gran Plaza só valerán para unha Gran Plaza, aínda que lle poñades outro nombre. Por lo tanto, sexamos serios. Eu creo firmemente no que estamos a facer. Creo que traballamos con método. Quitámoslle outras administracións o que non está escrito. Oiga, que nós aquí xestionamos perto de 50 millóns de euros, pero é que vostedes non valoran que se puxera, que se empezara o edificio de medio rural. Vostedes non valoran que se vai a facer unha base de helicópteros a mellor de Galicia do noroeste español. Vostedes non valoran a nave de motobombas que está acabada e que empeza a funcionar este ano. Vostedes non valoran todo o edificio, o centro social de Carragoso, que sí, Alba, sí que vamos a ter subvención da Xunta e da Diputación, non se preocupe, sí, xa yo garantizo eu. Xo verá cando saquemos a licitación. Por lo tanto, eu non pretendo engañar a ninguén. O que digo é que, a ver, hai que ser ter un mínimo de rigor e saber o que hai na casa. E vostedes pintan isto xusto ao revés do que é. Xusto ao revés. E explicou no Paz. Reiterou no Avelino. Temos, ahora mesmo, débennos 7 millóns de euros, un pouco máis. Nós debemos 10. Hai 3 de diferencia. Oiga, metemos 7 en alcantarillados, E algúns foron con cargo a crédito.
Pero é que hai 30 aldeas que teñen alcantarillado que non o tiñan, que o van ter, perdón, que está facendo neste momento, que o van ter. Oiga, é que compramos a casa de don Álvaro, é que para que a Xunta lle meta agora 1 millón de euros á casa de don Álvaro, o Concello tiña que habela comprado. Por lo tanto, vamos ter unha magnífica infraestructura de turismo e de cultura no centro, no kilómetro cero de Lalín. E vostedes dirán o que queiran, pero eu considero unha boa inversión, non considero un despilfarro. Igual que a Gran Plaza considero unha boa inversión, igual que os terreos que cando acabemos, pois que os que temos que expropiar do lado abaixo da Lalín Arena para o tema de atletismo. E mire, Alba, é totalmente, é ao revés do que vostede dice, que menos cemento e máis temas sociais. Oiga, mire, vostedes son un magnífico exemplo de que en vez dun partido político son calquera cousa menos eso. Porque, mire, eu recordo cando estaba na executiva da FEN, cando se creou a lei da dependencia, o señor Zapatero chamounos a Moncloa. Eu tuve a honra de ir como membro da executiva da FEN nacional. E sabe que nos dixo o señor Zapatero? Creamos esta lei, tranquilos alcaldes, os concellos non ides pagar un duro. Vamos pagar todo nós e máis os gobernos autónomos. E ao final estamos pagando o 50% dun invento que é bo, pero que, oiga, ele invitou e nos pagamos. Zapatero, que a persoa máis irresponsable e máis insensata que hai neste mundo, foi quen nos dixo exactamente que non íbamos a pagar un duro. Estamos pagando o 50% do que costa o SAF. Por lo tanto, fíxense o que nos podemos fiar do PSOE. O PSOE neste momento é unha rémora tremenda para este país. E sabe unha cousa? Zapatero deixou este país ao borde do rescate. E o señor Sánchez deixarao máis alá do borde do rescate porque habrá que rescatalo. Non teño ningunha dúbida. Por lo tanto, estou terminando. Por lo tanto, non nos den ningunhas leccións e, por favor, eu pídolle na parte que lles toca, non sean unhas ouvelliñas. Os socialistas, eu dei a todo o mundo o que quixo. Pero é que eu non necesito dalo, porque a mí non me corta o teléfono. Porque son o que presido o pleno, pero se queren, póñome, non hai problema. Estou rematando, por eso non lle dou máis. Señores socialistas de Galicia, teñan un pouco de dignidade e díganlle ao seu partido que rixe España cunha pandilla de impresentables, que son os seus socios de goberno, díganlles que Galicia tamén existe, non só Cataluña. O señor para comprar o seu escaño paga cos fondos de todos os españoles, incluídos nós, Así que se teñen dignidade, díganlle ao seu partido que nós temos tamén dereito, e que reparten algo para Galicia, que Lalín está dentro de Galicia. Señores do Bloque, remato. Señores do Bloque, non se vendan por un plato de lentejas, home. A ver, pero ustedes parecen unhas hermanitas da caridade. Non se vendan por un plato de lentejas. Cando se consiga, sabe que hai que conseguir? Hai que conseguir que pouco a pouco se vaya facendo a gratuidade para que sea gratuito. Eu que hai que... Perdóneme. Mire, remato dicíndolles que nós temos unha clara folla de ruta e vámola executar. O Concello de Lalín goza de boa saúde. Virán recursos donde vostedes nin se imaginan. E serán para o beneficio de todos os lalinenses. Ou vostede quere que con un presuposto de 20 e pico millóns haber xestionado 50 nos tocou nunha tómbola. Iso chamase xestión e máis xestión con mayúsculas. E iso dá moito traballo, porque sabe unha cousa? Casi ninguén do goberno, este ano foi o ano electoral e podíamos coller, tuvemos vacacións completas no Brao. Eu non estuve nunca. Por lo tanto, que nos critiquen do que queiran, pero cheganos a criticar hasta de que somos vagos. E iso é xusto ao revés. Pero alá vostedes, a norma entre nos voten, eu teño unha folla de ruta clara, e sabe unha cousa? No 2007 estou convencido de que imos mellorar o noso resultado. No 2027 estou convencido que imos mellorar o noso resultado. E temos unha folla de ruta clara do que queremos. Xa verá vostede como imos conseguir. O mellor non, porque iso van ter a palabra os veciños. Vamos a votar o orzamento do ano 24.
e mañán vémonos no pleno ordinario deste mes. Votamos. Eu ainda non escollín as deste ano, e a Moscosos tampouco. Non, foi outro ano. Este ano iba a facer, pero non dei, que tuve unha ciática. Este ano... Sí, sí. Ese é o que ti crees. Votos emitidos 21. A favor 12, en contra 9, abstencións 0, queda aprobado por maioría. Levantamos a sesión. Moitas grazas.